A Garda Civil comisou 82,5 kg de ourizo no porto de Aguiño por carecer de documentación. Efectivos do Servizo Marítimo da Garda Civil SEMAR procederon á aprehensión de 82,5 kg de ourizo no porto de Aguiño tras detectar unha operativa irregular no seu desembarco e transporte. Os axentes constataron que a carga fora descargada directamente desde unha embarcación en 4 sacos de rede, os cales foron depositados nun camiño próximo. Aproximadamente unha hora despois, unha furgoneta recolleu os sacos, sendo interceptada posteriormente polos efectivos da Garda Civil. Ao verificar a mercadoría, comprobouse que o ourizo carecía de documentación de transporte exixida, polo que foi trasladado á lonxa de Aguiño para a súa pesada. Como resultado da actuación, formuláronse 2 denuncias administrativas remitidas á Xefatura Territorial da Consellería do Mar da Coruña, unha polo transporte de produtos pesqueiros sen a documentación regulamentaria e outra pola captura do ourizo de talla inferior á permitida. O patrón maior da Conferría de Aguiño, José Antonio Santamaría, agradeceu o labor da Garda Civil e condenou estas accións. É unha cousa, podría dicir, habitual, pero o furtivismo hai non en esta, senón en todas as cofradías. E, bueno, neste caso que temos que dicir é que se fixo unha operación, colleuse ou fixeron por medio da Guardia Civil, colleuse esta xente, e, bueno, pois, para nós é agradecer a eles que fagan o seu traballo ben, e por outro lado, pois, non sei, dando unha explicación, pois, non sei, o que temos que pensar tamén é que parece que hai unha teima en concreto con isto que se colleu ahora aquí en Aguiño, cando hai unha semana ou 2 colleuse aquí ao lado, cando hai un mes colleuse cara á ría. É unha cousa habitual, por iso nós non nos cansamos de agradecer cada vez que surge unha operación destas, agradecer as que son as forzas de seguridade de que nos boten unha man, porque realmente levamos implicándonos e pedíndolle que necesitamos axuda. Xa que sinala que é preciso deter a todo tipo de furtivos, xa que destaca a necesidade de seguir concienciando a sociedade contra esta práctica ilícita e reafirma a aposta do sector pola sostibilidade e o cuidado do recurso. Non temos máis que mirar unha carreira de hai 2 ou 3 anos onde tanto nós como Ribeira pois vamos cambiando un pouquiño as pautas de sostenibilidade que tanto se fala nos medios. Nos baixamos aos quilos, queremos baixar os días, baixamos o tamaño do ourizo para poñer un tamaño máis grande, 5 milímetros máis grande. Entonces esa é unha maneira de poder preservar e de poder continuar sin ter que ao final o que pasar en moitas zonas pois é pechar o ourizo neste caso. Por a parte das forzas de seguridade, pois este é un puntazo o ter que ao final pois que collan a alguén así para que quite un pouco as ganas de facer estas cousas que ao final non nos perjudican a nós solos nin á cofradía, sino tamén a eles mesmos. O denunciado é o patrón da embarcación, un home de 38 anos, veciño de Ribeira, quen, a pesar de capturar legalmente o tope diario permitido, 40 kilos, excedería dita cantidade de maneira irregular. O ourizo intervido, ao toparse vivo, foi posteriormente sementado de novo no seu hábitat natural polos gardapescas da Confraría de Aguiño.